Boas noites. Xa van 23 días de folga na recollida do lixo. Hoxe o voceiro do Goberno local confirmou que o día 27 Urbaser presentou un escrito de alegacións contra o expediente de multa e de caducidade da concesión aberto polo Goberno local. Segundo Luís Álvarez, a empresa argumenta que non puido facer o seu traballo pola situación de total rebeldía na que se atopa o plantel. O Concello dispón de 10 días para responder a estas alegacións. Álvarez respondeu ás críticas do BNG e dixo que o Goberno non está do lado da empresa. Tamén subliñou que grazas ao traballo do Concello, a cidade, sen estar en condicións óptimas, sí que está en situación aceptable para levar 23 días de folga. Nesta liña confirmou que entre Tragsa e Urbaser están recollendo unha cantidade de lixo superior á de antes da folga, pero que aínda non é suficiente pola gran cantidade de lixo acumulada. Na xornada de hoxe está tendo lugar unha nova reunión entre traballadores e dirección de empresa despois de que fracasase a de onte. A empresa Urbaser presentou un escrito o día 27, como os decía, que se fundamenta en defensa dos seus intereses en dous puntos fundamentais. En primeiro, que, segundo a empresa, e cito literalmente, que toda a plantilla se encontra en situación de absoluta rebeldía e desobediencia total e que a legislación española prohíbe a contratación de novos empregados en período de folga. Para rematar as súas alegacións, dicindo que é necesario precisar que se ben Urbaser ten coartada a súa capacidade de compeler a plantilla para o cumprimento dos servicios mínimos, está tentando garantizar por todos os medios posibles a retirada de residuos daqueles puntos declarados en alerta sanitaria, como así o demostran os centos de toneladas de residuos que se recolleron desde o inicio da folga ata o día de hoxe. Recibido, polo tanto, este escrito de alegacións por parte dos servicios xurídicos municipais, se analizará o contido das mesmas para dar a resposta que evidentemente corresponda conforme á legislación. Segundo os datos dos que dispoñemos diariamente, se está retirando das rúas da cidade e da parte rural do Concello unha cantidade de lixo superior á que se produce diariamente. Dense conta vostedes que nos movemos nunha cantidade diaria de entre 90 e 100 toneladas de lixo que se retirarían nunha situación de traballo normal por parte da empresa Urbaser. E se están retirando combinadamente entre Urbaser e Tragsa da orden de 120-130 toneladas ao día. Isto é importante porque evidentemente hai unha cantidade de lixo que se foi acumulando correspondente aos días no que non houbo absolutamente ningún kilo que se retirase dos contenedores do Concello e, polo tanto, partimos dunha situación de acumulación que, aínda que sexamos quen de retirar máis do que se produciría diariamente, hasta que sexamos quen de retirar esa cantidade atrasada, non estaremos en unhas condicións aceptables. O Tribunal Administrativo Central de Recursos Contractuais, con sede en Madrid, desestimou recursos interpostos por 3 empresas do Grupo Monbus contra o pliego de condicións aprobado polo Concello de Lugo para proceder á adxudicación do servizo de transporte público na cidade. Así o anunciou hoxe a edil de Economía. Sonia Méndez explicou que a instancia madrileña considera que as cuestións plantexadas polo recurrente deben ser aclaradas, pero non son suficientes para declarar a nulidade do pliego. Méndez afirmou que Monbus aínda pode interpoñer un recurso contencioso administrativo, situación que agarda que non ocorra para non dilatar máis o procedemento. Dase a circunstancia, ademais, de que Monbus é a actual concesionaria deste servizo. A resolución do Tribunal é moi contundente, dando a razón ao traballo realizado polo Concello, aos pasos dados polo Concello, e que, entre outras cosas, di que ningunha das dudas plantexadas polas empresas ten entidade suficiente para deducir vulneracións de ningún precepto, nin omisións de imprecisións ou imprecisións que determinen a imposibilidade de formular oferta. Por outra parte, tamén di textualmente que se trata de cuestións que se resolven
mediante unha interpretación lóxica do prego, incluso cunha lectura atenta e precisa que debeu facer o licitador, ou ben solicitando auxilio ao órgano de contratación, formulando consultas e sen acudir á intervención deste tribunal. O que ven dicir o tribunal é que estas empresas, estes recurrentes, deberían ter esperado a resolución por parte do Concello desas aclaracións, xa que, precisamente, o que plantean non son máis que dúbidas interpretativas e non cuestións que vicien a nulidade do procedimento. E máis, incluso algunhas non son nin cuestións de interpretación, senón que o tribunal di que con unha lectura atenta e precisa se poderían haber resolto perfectamente polos recorrentes. Por lo tanto, unha resolución moi contundente que consideramos, ademais, un espaldarazo para a xestión municipal e para o traballo rigoroso que realizan os funcionarios deste Concello cada día. Un tribunal neutral alleo á cidade de Lugo, que está a máis de 500 km de Lugo, acredita que o Concello e os seus funcionarios traballan ben. O Goberno local culpa a Xunta do retraso na chegada de socorristas ás zonas de baño do río Miño ao seu paso pola cidade. Onte era o voceiro popular Jaime Castiñeira quen denunciaba que Lugo non tería socorristas ata finais de xullo. Hoxe Luís Álvarez respondeu e culpou ao Goberno autonómico de convocar axudas con tempo insuficiente. Evidentemente, a denuncia do Partido Popular obedece á estrategia de que, como o Partido Popular sabe que existen responsabilidades por parte da Xunta de Galicia desa subvención, desa contratación, evidentemente intentan culpabilizar ao Concello desa situación. En todo caso, o Concello vai a facer o que fixo sempre, é dicir, contratar a 6 persoas que traballan en dúas quendas, con 2 persoas en cada unha das quendas. Evidentemente son 3 equipos porque teñen dereito aos descansos establecidos pola legislación vixente e que se van a dedicar a tarefas de socorrismo e tarefas de vixilancia ambiental entre, a ver se digo ben, entre Outeiro de Rei e o Páramo, que son os límites do Concello no que o río Miño se refire. Bueno, a Xunta de Galicia o que terá que facer será convocar as axudas para as subvencións con prazo suficiente para que os concellos teñan o tempo necesario para esa tramitación. E, bueno, eu non quero tampouco decir que hai algún tipo de tratamento privilexiado, pero o mellor hai xa concellos que dunha maneira extraoficial ou mediante unha comunicación por fax xa puideron proceder a esa contratación. O Concello vai non facer igual porque dese conta vostede que estamos a falar de subvencións. Entendemos que esa vixiancia necesaria estamos facendo todo o posible se van a contratar de forma inmediata. Os populares criticaron hoxe que a vella ETAP, que leva 3 anos sen funcionar, lle custou aos lucenses máis d'1 millón de euros nese tempo. A edil popular Isabel de Besa explicou que só o gasto en electricidade é de case 15.000 euros ao mes, o que hai que engadir o gasto en persoal. De Besa dixo que antes o plantel estaba formado por 12 interinos, dos que agora quedan 4 sen funcións adxudicadas e que cobran alrededor de 26.000 euros anuais. Os populares tamén preguntarán que foi do proxecto polo cal o Goberno local pretendía destinar estas instalacións a unha escola de pesca. Que la potabilizadora vieja, la antigua ETAP, que lleva 3 años sin ningún tipo de uso y sin funcionar, nos está costando a los lucenses más de 1 millón de euros. Más de 1 millón de euros, teniendo en cuenta que medio millón de euros corresponde al tema de personal. Como sabéis, hay una serie de personas, concretamente a día de hoy, de los 12 interinos que había hace algo más de 2-3 años, pasaron a 7 y actualmente quedan 4 interinos con la categoría de oficial maquinista fontanero, que cobran en torno a 26.500 euros al año y que no tienen ningún tipo de función asignada y que están allí pues haciendo labores de un mantenimiento de una instalación que, como digo, a día de hoy sigue sin tener absolutamente ningún tipo de uso. El lunes, en el Pleno, tanto PSOE como BNG aprobaron un lote de facturas con reparos de intervención
que daban el visto bueno al €500.000 o ratificaban ese más de €500.000 en gastos de facturación eléctrica durante estos 3 años. Cifras algo alentadoras as que coñecemos hoxe sobre o paro. Na provincia de Lugo, o mes de xuño deixou unos 1.500 parados menos. Tamén descendeu no conxunto da comunidade autónoma e do Estado. O número de parados rexistrados nas oficinas dos servizos públicos de emprego baixou en xuño en 11.134 persoas en Galicia en relación ao mes anterior. De tal xeito, o total sitúase en 252.310 persoas na comunidade, segundo os datos facilitados hoxe polo Ministerio de Emprego e Seguridade Social. No que atinxe a cada provincia, o número de parados reduciuse na Coruña en 4.498 persoas, en Pontevedra en 3.976, en Lugo en 1.465 e en Ourense en 1.195. No que se refire ao conxunto do Estado, o paro baixou en 122.684 persoas, o segundo maior descenso en xuño dende o inicio da serie histórica en 1996, e o total de parados sitúase por debaixo dos 4,5 millóns. Bos datos que se ven reflectidos tamén na afiliación á Seguridade Social, que en Galicia aumentou en 6.366 persoas durante o mes de xuño, o que supón un incremento do 0,70% e situouse en máis de 920.000 cotizantes na comunidade. Por provincias, a Coruña computa case 400.000 afiliados, Pontevedra máis de 300.000, Lugo algo máis de 115.000 e Ourense queda ás portas dos 100.000. O Breogán anunciou hoxe a renovación do base Adrián Chapela. Deste xeito, ponse a primeira pedra para construir un novo equipo no que Lisardo Gómez quere que se manteña o núcleo da pasada temporada. Tras a xuntanza de onte do Consello de Administración do Breogán, quedou claro que o conxunto lucense pechou o exercizo da pasada temporada cun superávit de entre 30.000 e 40.000 euros. Unha boa nova para un club que nos últimos anos se caracterizou polos atrasos nos pagos a xogadores e corpo técnico. Na xuntanza, ademais, comezou a traballarse no orzamento do novo exercizo, que será moi semellante ao da pasada campaña e que pode contemplar unha pequena reducción. Con esa premisa, tentará facerse un plantel xoven e con xente da casa. Para iso, hoxe mesmo anunciouse a renovación do canteirán Adrián Chapela. Deste xeito, o base lucense cumprirá a súa segunda campaña consecutiva como membro do primeiro equipo do Breogán. Na pasada campaña, Chapela formou a parella de bases con Dani Rodríguez, unha dupla que o adestrador Lisardo Gómez agarda que se repita, xa que a renovación do base catalán é unha das prioridades do técnico lucense, que ten moitas esperanzas postas en que se poida manter a columna vertebral do equipo, xa que máis dunha ocasión asegurou que iso beneficiaría moito os resultados a curto e longo prazo do Breogán, xa que o traballo táctico cos xogadores estaría moi adiantado. O Durán Maquinaria Ensino formalizou hoxe a súa inscripción na Liga Feminina 2 para a vindeira temporada. Un equipo no que non estará Verónica Matoso, que deixa Lugo despois de asinar polo Benvibre. O Durán Maquinaria Ensino formalizou hoxe a súa inscripción na Liga Feminina 2 para a vindeira temporada, unha campaña na que non estará no equipo a xogadora canaria Vero Matoso, que deixa Lugo despois de aceptar unha oferta do Benvibre, equipo que a próxima temporada disputará a Liga Feminina 1. Deste xeito, o Ensino perde a unha das súas xogadoras clave nas dúas últimas temporadas, nas que as lucenses acadaron a fase de ascenso, pero en ningunha delas puideron certificar o ansiado salto de categoría. De feito, tras a fase de ascenso de Logroño, abriuse unha pequena fenda no seo do Ensino, xa que algunha xogadora e incluso o adestrador
chegaron a falar de replantexar o proxecto. Quizáis por aí pase o novo proxecto do Ensino, un equipo que sempre se caracterizou por cuidar moito a canteira e que agora podería volcarse definitivamente no traballo coa base, para no futuro ter un equipo competitivo formado por xogadoras da comunidade. Despedímonos con imaxes da Feira do Libro Antigo e de ocasión que ten lugar estes días no fondo da Praza Maior. Pero lembren que a información continua como sempre no xornal El Progreso e no portal do grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañán.